Presentámosche o programa Por Talento Digital Esenciais de Fundación 11 para mellorar as túas competencias digitais. Queres elevar as túas habilidades digitais ao seguinte nivel? Dá o salto con Xestión Persoal Digital Avanzada. Potencia as túas habilidades ofimáticas. Un curso presencial deseñado para persoas con discapacidade. Nesta experiencia formativa de 8 horas, aprenderás a utilizar ferramentas ofimáticas avanzadas para xestionar as túas tarefas profesionais de xeito máis rápido e eficaz. Descubre como sacarlle o máximo proveito ás túas videochamadas, como xestionar arquivos na nube ou como deseñar presentacións efectivas. Todo coa axuda de ferramentas ofimáticas avanzadas que te farán destacar no mundo digital. Estes son os contidos do curso. Creación de presentacións digitais, compartición de arquivos na nube e comunicación por videochamada. Un curso que che ensina habilidades prácticas para ser máis productivo, organizado e eficiente na túa vida laboral e persoal. Mellora xa as túas competencias digitais con Xestión Persoal Digital Avanzada. Potencia as túas habilidades ofimáticas. Apúntate, chama ao teléfono 91 327 60 60 e forma parte do cambio cara a unha sociedade máis conectada e inclusiva. Actuación enmarcada na iniciativa Xeración D, impulsada por Red.es, colabora Fundación 11, financiado pola Unión Europea, Next Generation, Plan de Recuperación, Goberno de España.